que separa o límite entre Lugo e a Coruña, un paraxe semiplano que é un humedal. Isto é debido a que o río Mandeo encontrase moi cerca e as súas augas por vía subterránea filtranse varios metros arredor da paraxe, creando humedales simples e de escasa profundidade con gran vexetación. Os asasinatos cometíanse en dúas zonas cercadas entre sí, unha pertence a Lugo, a outra a Coruña, estando separadas únicamente estas por unha arboleda central. A cercanía da parroquia de Santa Mariña de Lagostelle propiciou que os asasinados foran levados a dita parroquia para a súa inhumación ilegal, sin referencia alguna nin datos concisos sobre o enterramento e os inhumados, polo que siguen sendo desaparecidos.